Pereira Estages, de primeiro B do Club de Lectura Arao. Hoxe vou vos falar do libro Las lágrimas de Shiva, de César Mallorquí. César Mallorquí é un escritor español nacido en Barcelona no ano 1953. O libro conta a historia de Javier, un rapaz residente en Madrid que debe pasar o verán en Santander porque o seu pai está enfermo. Ao chegar alí, nota que a familia Obregón é un pouco rara. A ele e a súa prima Violeta parécelles ver un espectro e ulir un peculiar olor a nardos. A súa prima Violeta contalle o misterio de Beatriz Obregón. A noite antes da súa boda, pois Beatriz escapa co colar. Dende esa non se sabe máis nada dela. O colar regalárallo o seu prometido Sebastián Mendoza. O colar chamábase Las lágrimas de Shiva. Logo eles dous intentan resolver o misterio. Dado o misterio por resolto, foron á casa de Dona Amalia, a doncela da casa naqueles tempos, e contoulles que Beatriz se embarcara no Sabana. O meu personaxe favorito foi Javier, porque me pareceu moi valente da súa parte intentar resolver o misterio, xa que ele non tiña nada que ver con esa familia. Pareceu-me tamén bastante fácil de ler, cunha linguaxe moi concreta e moi directa. Espero que vos gustase a miña recomendación e ata pronto.